Muy boas, María Pose Rodríguez, alcaldesa de Santa Comba. Buenos días. Alcaldesa en dos periodos. No 2015, tras dimitir o alcalde que estaba naquel momento, e despois das eleccións en 2016, tras a censura, a moción de censura ao socialista José Antonio Ucha. Están próximas as eleccións municipais. Como ve? Gañará con maioría absoluta? Bueno, o futuro é sempre incierto, a realidad vai a ser o día 26 de maio nas urnas, pero bueno, teño moitísimas esperanzas, moitas esperanzas porque gracias a estes tres anos de goberno, en donde gobernamos conxuntamente Terra Galega e o Partido Popular, os membros de Terra Galega, que realmente eran membros populares antiguamente, excepto Silvia Cancela, viron que o proxecto do Partido Popular por Santa Comba é un proxecto de futuro, con ilusión, con futuro para a nosa xente, e decidiron dar precisamente o paso de unirse ás nosas listas. Entón, a ir as dúas forzas unidas ahora nunha sola, eu creo que temos posibilidades de nun futuro, estes próximos 4 anos, seguir gobernando para traballar pola nosa xente, pola nosos veciños. Pois pasemos a falar entón do que necesita Santa Comba ou do que fixeron xa por Santa Comba. Empezamos, por exemplo, por as infraestructuras, que parece ser que é algo que os alcaldes sempre teñen no seu programa e que sempre están detrás delas. En Santa Comba queríamos falar das obras da nova estrada Santiago. Se están executando os primeiros quilómetros. Para cando se dará continuidade ou para cando será unha realidade poder chegar desde Santiago a Santa Comba en moi pouco tempo e por unha boa estrada? Sí. Realmente esa carretera é unha demanda histórica incluso do Partido Popular, porque Santa Comba somos... A verdad que geográficamente estamos moi ben situados, estamos aí casi no corazón da provincia, estamos no medio de todo o mundo. De vez en cando din que non sabemos se pertenecemos á área de Santiago ou á Costa da Morte, porque estamos moi ben situados geográficamente, pero realmente necesitamos unhas boas vías de comunicación, unhas boas vértebras, tanto unida con Santiago como ca Coruña, os dous centros neurálgicos da nosa provincia. De feito, tamén lle iba a preguntar pola mellora da estrada a Coristanco. Pois mira, aproveito xa a falar das dúas. Pode falar das dúas. Sí, efectivamente, a carretera de Santiago, xa decía, era unha promesa histórica e unha necesidade. De feito, a vida incluso social e de día a día de Santiago dependemos, incluso antes dependemos máis da Administración, da Hacienda, que agora dependemos de Carballo, pero a nosa vida social, incluso dos nenos que están estudiando, do hospital que dependemos, entón, hai unha relación directa con Santiago día a día, e incluso a nivel empresa, se necesitábamos unha boa carretera, que, gracias ao esforzo e ao traballo e a generosidade, ao final da Xunta, pois este ano inician un primeiro tramo, un tramo que acabo de pasar ahora mismo para vir por aquí por él, un tramo pequeno, que realmente é o inicio dun proxecto dunha boa conexión con Santiago, en dúas fases, primeiro Santa Comba Porto Mouro, e a posterior que sería Porto Mouro-Santiago, en donde tamén se beneficiaría a zona de Val do Dubra e de Carballo desa segunda fase. Nesta primeira fase estás acometendo ahora o que sería o trayecto do Polígono Industrial a Buín, un proxecto de sobre 2 km que agora mesmo se está continuando ca redacción da segunda fase do proxecto. Entón, a continuidade vai a ser por fases, por suposto, está un poquinho nas mans da Xunta da disposición económica que teño, pero bueno, a xente de Santa Comba somos xente humilde e traballadora e sabemos que, inda que sea poquinho a pouco, esa carretera vai a ser unha realidade. A outra vértebra moi importante é a necesaria arteria, a conexión con Coruña. Agora mesmo temos a carretera da Diputación, que xa temos solicitada incluso a posibilidade de que se acorten algunha das curvas, porque son tramos bastante sinuosos, e incluso ahora que a concentración parcelaria estamos facendo un proxecto virtual en donde deixamos unha unión o que sería para salir de Santa Comba a Gualada para logo conectarse co que sería a vía da Costa da Morte. Entón, eso sería xa posteriore, pero bueno, nun futuro largo, pero sempre estamos ahora mismo traballando desde o Concello para que sea a conexión da nosa xente, do noso día a día, da vida empresarial, unha realidade. Santa Comba é un concello de 200 km cuadrados que temos uns 600, máis ou menos, km de carreteras, entre primarias e secundarias, que ahora mismo neste proxecto, ahora mismo deste goberno, o que fixemos foi intentar, e estamos en eso, que as principales arterias e comunicacións interparroquiales teñan xa un asentamento en aglomerado para que sean estruturas que se manteñan un pouco do tempo dado a climatología do noso concello.
aparte de que o esté cambiando o tempo, non? Pero bueno, sabemos que Santa Comba é unha zona onde chove moito. Sí, señora. Anunciaba unha, hai anunciado unha revisión urbanística para a capital de Santa Comba. Anunciaba en xaneiro, máis ou menos. Ademais de obras no rural, incluíamos actuacións nas principais travesías da vila. En que consiste todo eso? Creo que ten un presuposto máis ou menos de medio millón de euros. Efectivamente, estamos facendo un estudio íntegro e incluso un plan de movilidade que é necesario en calquer pueblo pequeno máis ou menos, unha para organizar a circulación, outra para aproveitar incluso o que serían as zonas verdes, aparcamientos. Entón, realmente, acabase de facer un estudio de urbanización, de humanización do que sería todo o casco de Santa Comba. E claro, moi importante tamén son os accesos ás entradas principales e precisamente esa dotación de medio millón de euros é para acometer a entrada na Avenida de Santiago, en donde hai que urbanizar toda esa calle. Ahora mismo temos deficiencias nas aceras, cambio de iluminación, maior marcar incluso pasos de peatones, zonas de difícil acceso, e realmente ese sería o inicio deste proxecto que vamos a presentar ahora en breve de humanización da Avenida de Santiago, que vamos a facer en dos tramos, porque é unha avenida de casi un kilómetro que conecta precisamente co que sería a rotonda que vai a dar acceso a esa obra que se está facendo ahora da carretera do vial de Santiago. Entrada en Santa Comba vía Santiago, por Avenida de Santiago, e como decía tamén no mesmo centro do casco urbano, reorganizar un pouquiño e aproveitar as plazas que temos no centro para facer o que sería unha zona máis de paseo, máis de non tanto como de aparcamiento como se está utilizando ahora mesmo, sino unha zona para disfrute, para o lecer dos nosos veciños e tamén incluso peatonalización dun par de rúas que temos dentro do concello en donde hai bastante vida, tanto a nivel de restauración, non tanto como era a típica calle dos pubs, que ahora mismo esa zona está morrendo, pois queremos transformar nunha zona peatonal para recuperala e para reavivala. Estamos traballando no casco, pero tamén, como decía antes, en toda a zona rural temos unha zona moi dispersa e intentamos o que son as vías fundamentales de acceso ás parroquias de melloralas. Cales son as prioridades para o seu municipio en canto a dotacións e servizos? As necesidades, ahora mismo, como decíamos, sempre infraestructuras, conexións, pero ahora mismo, olvidándonos un pouco do que serían as infraestructuras, a estrutura física, o bienestar dos nosos veciños. Conseguimos mellorar o que sería ahora mismo a población infantil, pois aumentamos unha unidade na guardería, acabamos de crear un centro de atención temperá para nenos con as de serie de deficiencias de 0 a 6 anos, unha unidade que acabamos de firmar un convenio que realmente xa temos a lista de, temos incluso unha pequena lista de espera, porque realmente pois hai esas necesidades no noso concello. E incluso pois fixemos unha pequena reforma no que na zona do colexio, no Barrié, onde teníamos pois as viviendas dos antigos profesores que estaban moi abandonadas, pois transformámoslas nunha dársena para que desa forma pois os nenos cando cheguen ao colexio, cando salgan, ten unha zona segura de acceso aos autobuses e desa forma pois sacar ese tránsito de nenos do que era a calle. Pero eso sería respecto aos nosos nenos, pero temos a nosa población, Santa Comba, somos un concello de interior, gandeiro, de servicios, pero cunha población, unha campana ahora mismo que está na edad dos 40-50, máis ou menos, e cunha relación de xente xa dunha certa edad en donde é fundamental, e realmente é un proxecto fundamental e que está aí a volta da esquina, espero que sea realidad na próxima legislatura, dunha residencia, un centro de día para a nosa xente. A Galicia rural, pois vamos envellecendo, a xente soben, váisenos do concello, aínda que, bueno, o meu traballo vai a ser precisamente intentar asentar esa población, traballando para que crezca Santa Comba industrialmente, pero, bueno, ahora mismo o servicio que teríamos para demandar con máis necesidade sería que se fuera unha realidad un centro de día, unha residencia. De todas formas, os proxectos xa están sobre a mesa, faltanos recursos económicos, un poquinho de planeamiento, e eu creo que na próxima legislatura que iso vai ser unha realidad. Están apostando polo turismo na zona dos Hallas. Contan con un museo e fixeron un área de ocio na cascada de Castriz. Sí. Algún proxecto máis? Ou fáleme un pouco de todos estas iniciativas que fixeron para atraer o turismo. Sí, Santa Comba, como decía, concello de interior, concello rural. Somos a cabeceira da comarca dos Hallas. Efectivamente, o río Hallas nace en Santa Comba, discurre o seu primeiro trazado todo polo noso concello e desemboca pois no Ézaro, nesa cascada natural que temos do noso río.
Como tal río e como tal comarca que temos o seu nome de dada referencia do río, temos un patrimonio precioso, moi rico, que nunca se chegou a realzar, xa non falo de explotalo, pero sí de dalo, de presentalo a xente para que poda disfrutar. A verdad que temos zonas preciosas no noso recuncho que estaban un pouco quizás abandonadas, porque os que vivimos ali día a día a veces non aprecias o que temos, pero sin embargo ahora, a raíz de empezar a intentar traballar ese o turismo, pois mira, na fai 3 anos recuperamos os muiños que había no río Buín, na área da Pereira, incluso se fixo unha zona que xa estaba, pero se ampliou un pouquiño con merenderos, con parque infantil tamén. Ahora estamos na parroquia da Illa, bueno, na parroquia de Freixeiro, no lugar da Illa, que temos ali pois unha zona de 13 muiños que vamos a intentar recuperando pouquiño a pouco, que nos unen o río a Buín, na Illa, que é unha zona que acabamos de recuperar ao 3 muiños, incluso de recorrido en ese quilómetro en donde discurren esos 13 muiños hacia unha playa fluvial que temos tamén ali do Carballoso, e ali temos tamén dos batáns. Entonces, nosos proxectos de turismo vais a recuperar todas estas áreas naturales económicamente a medida de lo que podamos, pois pouquinho a pouco, pero eso, é unha riqueza natural que temos impresionante no noso concello, que a tiñamos un pouco aí olvidada, pero que estamos recuperando, e que aproveito aquí ahora mismo para invitarvos a todos os que estades aquí en Santiago, cerquiño, incluso de toda a región, que ahora non hai distancias no noso pobo galego, a que veñades a conocer Santa Comba. Santa Comba é unha zona gandeira de servicios, pero que temos un patrimonio que estamos recuperando. Curioso tamén, temos uns cuantos castros celtas, que a verdad que incluso estaban enmarañados de maleza, pero que estamos recuperando, e incluso algúns que están intactos. Entón, precisamente a ilusión que teño de presentarme agora estas próximas eleccións, non só pensando no futuro e de infraestructuras e tal, recuperar toda esa naturaleza. Temos moitísimo patrimonio por explorar todavía. E sí, facer mención, antes de terminar, a cascada que temos en Castriz, que é unha cascada preciosa dun dos ramales que van a desembocar do río Mira, que xunto co río Buín confluyen logo no río Xallas, e temos pois lugares recónditos e preciosos no noso concello. A parte do turismo, supoño que este concello ten máis bondades, non? Outras ofertas que nos pode dar. Creo que, por exemplo, teñen deporte, gastronomía. Estamos recuperando. Bueno, Santa Comba de Fento fomos cabecera de comarca, centro de servicios, en donde éramos un centro de referencia incluso para os concellos dos alrededores, pois acórdome que de toda a vida sempre fixeron vida incluso social, pois xente tanto da parte de Mira de Coristanco, como de Zas de Muiño, parte da Baña, de Bembibre. Entón, fomos un centro sempre de servicios, cas nosas feiras, temos 3 feiras mensuales, e aparte temos unha riqueza gastronómica en donde, en restauración, temos moi bons restaurantes de calidad incluso, e por suposto que temos un restaurante que ten unha estrella Michelin. Entón, de algún modo, temos xa unha historia na restauración importante que xa os veciños dos alrededores xa conocen. Bondades, xa decía, parte do patrimonio, estamos intentando que a través do que sería a cultura e o deporte tamén dar a conocer. De feito, acabamos de levar a cabo fai nada un mes o que sería a ruta BTT pola zona de Barilongo. Temos unha mina de Wolfram que na época da Guerra Mundial pois crearon-se moitísimos puestos de traballo, derase moitísima vida ao noso concello. Ahora está pois un pouco paralizada, pero que a ruta BTT recuperamos un pouco todo o recorrido alrededor da zona da mina de Barilongo, que foi impresionante, un recorrido precioso onde demos a conocer tanto esa zona como incluso Vico de Meda ou a zona tamén de San Bartolomé, que son os miradores naturales que temos preciosos. A parte deso, pois mira, vou vos invitar, porque en breve, ahora no mes de abril, temos unha fecha posible do día vientón, vamos a facer a primeira carreira pedestre, e como non, nun concello gandeiro, a primeira carreira do leite. Entón, bueno, vamos a dar aquí un pequeno secreto, vamos a intentar que esa carreira pase polo medio dunha explotación gandeira. Somos Santa Comba, un concello de servicios, un concello de gandeiro, e a nosa misión como goberno é potenciar esa gandería que o sector básico é fundamental da vida dos nosos veciños. Por aí pode ir o futuro de Santa Comba, pero vai por aí ou cara onde vai o futuro deste concello? O futuro deste concello é
seguir intentar recuperar a xente que se nos fui, de medrar a nivel en principio de población. Santa Comba é un concello rural, pero con servicios e con unha pequena industria nun polígono que ahora mismo está ocupado, pero que xa temos un proxecto aprobado pola Xunta para a súa ampliación, para desa forma, nun futuro, podan vir novas empresas a Santa Comba para crear novos puestos de traballo e moita xente que somos, como calquer outro concello que somos emigrante, se recupera e volve a parte desa xente a disfrutar pues, de todas esas maravillosas instalacións e patrimonio natural que tiñamos dentro do noso concello, pero que se foi un momento. Entonces recuperar industria, conseguir que a población se asente de novo, xa non só en ese sentido, sino tamén que un concello gandeiro traballar para manter o que é darlle auge a gandería. De feito, en noviembre deste ano anterior, pues, recuperábamos o que era o concurso da raza frisona, un concurso a nivel autonómico que realmente había nacido xa sobre os anos 80 no noso concello. Entón, intentamos volver a traer para que o sector gandeiro, que é o sector primario, a base da nosa vida económica, pois podamos seguir dinamizando, animando a xente xoven a que se incorpore, que de feito ora estou orgullosa porque hai moita xente xoven xa incorporada. Conseguín, ademais desta legislatura, que se poñera en marcha unha concentración parcelaria que é fundamental, porque hoxe en día pois, é fundamental ter concentrado de grandes extensións para que sea rentable a nivel económico esas explotacións gandeiras. Entón, os proxectos por Santa Comba son proxectos grandes para que a nosa xente realmente teña un bo futuro e proxectos, sobre todo, cheos de ilusión. Ilusión porque, como alcaldesa de Santa Comba, como muller salleira que naces en Santa Comba, que te desarrollas en Santa Comba, que levo toda a vida en contacto ca miña xente, ca miña terra, pois o meu goberno é un goberno por e para a miña xente, traballando por eles e para conseguir que Santa Comba sigamos sendo ese concello, cabecera de comarca, un proxecto de continuación cara ao futuro. Moi ben, pois hasta aquí chegou a nosa entrevista. Moitas grazas por vir a Correo Televisión, por vir a El Correo Gallego e María Pos, alcaldesa de Santa Comba. Moita sorte nas próximas eleccións. Moitísimas gracias a vos por invitarme, para mí un orgullo poder estar aquí e aproveito este medio para invitar a toda a xente a que visitedes o noso concello, que temos a fama de ser xente humilde e acolledora. Moitísimas gracias. Pois nada, iremos por Santa Comba. Moitas gracias, María. A vos tamén. Bo día.